Señor Sánchez Cerna, para continuar con ese turno acumulado del Grupo Mixto, tiene la palabra el señor Rego. Moi bon día. Moito obrigado, señor Ministro, por unha exhaustiva exposición. En todo caso, por razóns de tempo, centrareime só en algunhas cuestións. Como vostede sabe, o Bloque Nacionalista Galego aposta de maneira decidida pola vía pacífica do diálogo e a negociación, pola vía diplomática para a resolución dos conflitos internacionais. Vostede fixo hoxe fincapé nese mesmo principio, mas a realidade é que o que vostede di e o que o Goberno fai non casan demasiado ben, porque na práctica o Goberno aposta de forma decidida pola vía da escalada belicista, pola vía da militarización, pola vía do incremento exponencial do gasto militar. E como temos dito en moitas ocasións, máis gasto militar non implica en absoluto máis seguranza, todo o contrario. O que fai esa escalada militarista é acelerar e incrementar o risco de confrontación mesmo coa posibilidade de deflagración dun conflito militar a grande escala. Contra o dito clásico, témolo repetido, quen quere a guerra, quen quere a paz non prepara a guerra, senón que prepara e traballe decididamente pola paz. Esa decisión do Goberno español de incrementar neste caso, en máis de 10.400 millóns de euros o gasto militar de forma extraordinaria, abre unha vía que dificilmente pode ter unha boa finalización. Abre unha vía que nos rexeitamos de maneira clara e abre, efectivamente, a vía de cumprir co que está exixindo os Estados Unidos, co que está exixindo Donald Trump a través da OTAN de incrementar o gasto militar até 3%. O Goberno español fala neste momento 2%, pero sabemos que as exixencias de Estados Unidos, as que, infelizmente, o Goberno español sempre acaba cedendo, van máis alá e, por tanto, pois teremos que ver se efectivamente se continúa nunha dirección que ten, ademais, unha variável que creo que é incuestionável por moito que o Goberno e o presidente do Goberno español se neguen se empeñen en negalo, que é que o incremento do gasto militar non vai afectar ás políticas sociais. Inevitablemente, ese incremento do gasto militar vai drenar recursos que poderían ser destinados a políticas sociais, a política de fortalecemento dos servizos públicos, a sanidade, a educación, a atención á dependencia, a creación de emprego, a política de vivenda pública. E, por tanto, hai que escoller ou se aposta polas políticas sociais ou se aposta polo gasto militar. E o BNG teno claro, hai que apostar polas políticas sociais e hai que tomar decididamente o rumbo de desmilitarizar a sociedade. Non nos serve que vostedes amparen ou permitan, polo menos, a política, a doutrina do shock, a política do medo para convencer a sociedade que hai que apostar por máis gasto militar. O que hai que apostar é polo benestar do conxunto da sociedade, polo fortalecemento dos servizos públicos e polas políticas sociais. Por tanto, de ningún modo e en ningún momento o Bloque Nacionalista Galego vai apoiar esa vía de gasto militar. En segundo lugar, vostede dixo na súa intervención que a posición do Goberno era a mesma en Ucrania que en Palestina, que en Gaza. Mais vostede comezou facendo unha diferenciación que non é nada sutil cando se referiu a ambos conflitos. Falou da agresión rusa a Ucraína e falou da guerra en Gaza. Señor Ministro, o de Israel non é unha agresión clarísima ao pobo de Palestina, unha agresión que dura ademais xa 80 anos, con un xenocidio, con intento declarado e continuado de limpeza étnica, cunha política criminal de asedio ao pobo palestino para despoboar a faixa de Gaza, para proceder á limpeza étnica e ocupar todo o territorio da faixa de Gaza. Non é unha agresión brutal a que está cometendo o Estado de Israel. Mentras estamos falando, Israel mantén o bloqueo á faixa de Gaza. Expertos humanitarios falan de que se necesitarían
como mínimo 600 camións de axuda humanitaria cada día. E como vostede recoñeceu, hai 7 semanas que non entra ningún camión de axuda humanitaria, que non se permite que entre material sanitario, que se podan reconstruir os hospitais destruídos a conciencia, que sigue morrendo a poboación de fame, que son xa máis de 60.000 e por bombardeos, máis de 60.000 as persoas falecidas, entre elas alrededor de 20.000 crianzas. Iso non motivou ningunha decisión similar á que se ten adoptado con Rusia de sancións a Israel. Onde están, señor ministro, as sancións do Estado español a Israel? Nin siquiera naquelas cuestións que poderían ser máis simbólicas, como excluir Israel de Eurovisión ou de competicións deportivas internacionais. Nin siquiera iso se fixo, señor ministro. Por lo tanto, hai que ter unha posición contundente e decidida de rexeitamento ao xenocidio israelí. E iso implica non comerciar con Israel. Efectivamente, informacións documentadas falan de 46 contratos neste período de defensa con empresas israelís. O de a compra de municións por parte do Ministerio de Interior foi a que saltou a opinión pública e provocou tal rexeitamento social que o Goberno tivo que rectificar. Mais é verdade que se está permitindo a escala de barcos con armamento a Israel en portos españois ou a saída de avións de Zaragoza con material que pode ser de dobre uso, pero que evidentemente tamén ten un uso militar con destino a Israel. En esa medida, nos creemos que hai que ser absolutamente claros e contundentes en rexeitar, en desbotar todo tipo de comercio con Israel e en reclamar non só o fin do xenocidio en Gaza, sino en reclamar o fin da ocupación de Palestina por parte de Israel. Ese, señor ministro, ten que ser o obxectivo. En todo caso, nos reiteramos a nosa posición de apoio ao pobo palestino nunha causa que entendemos que é xusta, nunha causa que entendemos que é a causa da humanidade contra a barbarie que hoxe representa o Estado de Israel. E, por último, en 2 segundos, gustaríame, se é posible, que nos reiterase aquí o compromiso de defensa, porque tamén é política internacional e depende do seu ministerio, de defensa da oficialidade das linguas oficiais no Estado español diante da Unión Europea. É verdade que o galego, na súa forma portuguesa, é xa oficial na Unión Europea, pero non será unha oficialidade completa mentras non aconteza unha destas dúas cousas as dúas ao mesmo tempo. Non haxa un recoñecemento formal, finalizo, de que galego e portugués son a mesma lingua, ou non haxa un recoñecemento da variante galega na Unión Europea. Moitísimo obrigado. Muchas gracias, señor Rego. Finaliza el turno. Reitero acumulado que ha solicitado